Os comezos foron difíciles porque os paladares da estrada pois non estaban adecuados a este tipo de gustos, non? Llega un punto que prácticamente hacíamos todos nosotros para poder conseguir ese sabor más auténtico y más parecido a lo que probábamos por ahí. Entonces hubo que hacer un trabajo de explicar y de acostumbrar al cliente, ¿no? Un punta de lanza, ¿no? De abrir camino a la tendencia que hai actual, ¿no? Unha das cousas máis bonitas que ten o mundo do motor é a paixón que ten a xente de dentro por eso, que realmente o mundo é moi bonito. Se che gusta, é un mundo impresionante, o sea, dache moitos paus e moitos choros, pero tamén che dan unhas alegrías que te enamoran e levo moitísimos anos facendo atletismo e digamos que é como unha relación de parella, entonces se tes os mellores momentos, peores e tal, pois tuve unha lesión complicada realmente, na que non tiña un diagnóstico claro e na que me sentí moi sola durante ese camiño. Cando terminei o Rally de Marruecos, eu dixen o Dakar non vou e vin de Coenconos. Daría 15 días, ou sí, de ofrezo, pois, ir ao Dakar. Pero a miña de vez estaba en que eu eso non iría. Non foi algo curto, senón pasar por unha operación, pasar por moitísimos diagnósticos, por moitos médicos e non recibir nunca unha boa noticia, nin ver unha mellora, pois facía que non fora capaz de disfrutar. E eu dixenlles, mira, non. O sea, eu que quero facer é isto e a pollo das mãos non vou non facer. E a partir dese momento foi todo demostrar e demostrar e demostrar a todo o mundo. Cataluña, a pastelería que se fai ali era unha pastelería, para o ano no que fun eu, totalmente distinta. Todo o que había visto hasta agora era totalmente diferente. Non é un top estatal, é un top internacional. Ali están moitos dos mellores pasteleiros a nivel mundial. Sempre buscamos por un ingrediente de proximidade moi top para buscar un produto, desde un produto local, ser un atractivo global. Se queres aprender, mira a alguén que o fai moi ben, non mires a porque o fai mal. Non vas a aprender de cousas boas, máis ben ao contrario. Falando xa da entrenadora, conozco desde que eu teña 13-14 anos e foi ela quen me quiso fichar e entonces teño un cariño especial. A preparadora física tamén é muller, a redactadora, a fisio. É moi importante ter referentes e eu non os tive no seu momento e considero que se eu podo axudarlle a alguén, quero facelo. Son grandes profesionales que nos aportan cada unha na súa área e tanto a nivel deportivo como personal. Sobre todo co traballo diario, porque as cousas non chegan solas. Los dos eran estudiantes de ingeniería, que quieras o no, te tira un poco a la investigación y yo me veo reflejado en eso ahora, ¿no? Yo veo que es como que se repite la historia, que es un ciclo, ¿no? Que se está repitiendo. Al final yo fue lo que vi, fue lo que viví, fue el ejemplo que yo tomé de ellos y sin yo darme cuenta se está repitiendo. A min hubiérame encantado que alguén como, non como a min, senón unha persona que estuvera no mundo, muller, me hubiera vido a decir pasa isto e isto é así. Eu a Carmen de 20 anos diríalle que fixera isto sencillamente porque obtén unha recompensa no día a día. Eu penso que a día de hoxe a min compensoume, entonces gustaríame facerlle un spoiler, decirlle paciencia, compensa, hai momentos malos, pero tens que seguir porque van pasar. Que aquilo se foi conseguir con moito esforzo. Houve moitos días tamén de moitísimo esforzo. Todo o que luchaches, aí ves. O camiño pois pode ser moi duro, cheo de pedras e cheo de baches, pero unha vez que se supera e se chega a destino non hai maior satisfacción que esa. Que non pode estar aí esperando a que che veña unha oportunidade, tens que traballar e tens que buscala. Tamén decirlle, se hai nalgún momento no que as cousas non che estén facendo feliz, non o fagas por ego, por unha cousa que soñaches de pequena, senón faino porque realmente o disfrutas no día a día. Eso é o que te diría.